Boa tarde a todas e a todos os que nos juntamos hoxe para ver algo que non se ve con moita frecuencia, que como verán é unha especialidade artística de fusión entre palabra e imaxe, e ademais con resultados tan espectacularmente belos como os que temos aquí. Pois este é o primeiro acto, quedará nas mans de Baldo Ramos en breves minutos. O primeiro acto da mostra Outono Arte sobre o espazo infinito, a creación arredor do mar, que é unha mostra promovida, unha mostra de arte contemporánea promovida pola Consellería de Cultura do Concello da Coruña, que está comisariada por Chus Martínez, que propón a 31 creadores novos pois a reflexión sobre as múltiples posibilidades das linguaxes artísticas arredor do mar. Esta charla eu tituleina Os ollos das palabras, en libros para ler. Os ollos das palabras é tamén o título dun libro que publiquei hai 5 ou 6 anos en Navarra. Ignora o ollo que as palabras anticipan a visión. Cando me convidaron a compartir neste foro a miña experiencia como artista, aceptei porque eu non me considero un artista. Se fora de outro xeito, habíame resultar ben ingrato furgar no meu ego e falar do que fago sen o pudor que dan a distancia e a pertinencia. Dixen para min, pasarei por poeta e neste xeito desculparme a ousadía. Confeso que tamén nos últimos tempos, cando me convidan a falar como poeta, fágome pasar por un pintor fora de papel e cando como a hoxe debo falar como artista, síntome máis poeta que nunca. Pero o único certo é que eu son un calígrafo. Nos tempos que corren e vivindo en Occidente, o rango de calígrafo aínda é asumible, cando menos para mí. O calígrafo aínda pode considerarse un artesán, e ser artesán hoxe en día é andar a contracorrente, ou dito sen ninguna pretensión, andar por libre. Eses espazos que finalmente serán validados nos meus libros pola tinta dos textos que os acompañan. A poesía dialoga coa pintura sen empregar palabras e a pintura dialoga coa poesía sen necesidade de impoñerlle unha visión. Transvasar as aulas do poema as canles que circundan a pintura enriquece, ao meu ver, ambas as dúas artes, xa que deste xeito a poesía adquire unha maior plasticidade e a pintura libérase do seu lastre visual e da súa descomposición do espazo. Concibe o baleiro como un diálogo coa arte, a imaxe que proxecta a súa refracción e corpo atraguado, orgasmo da mudez. E remato como principiaba, facendo unha defensa do traballo artesanal na arte, preguntándome por que me terán convidado a min a falar como artista neste foro, cando eu non son pintor, son un simple poeta que ás veces pinta o que ven as palabras, un calígrafo como moito que di co trazo o que te nega a ollar. E moitas grazas finalmente á Consellería de Cultura por me ter convidado a compartir con vos os meus libros e as miñas palabras, e por poder facelo nun edificio tan fermoso como este que eu non conocía, no que o mar respira polos seus ollos de cristal.